masiña, que medo. Imos ver do que son capaces. Un aplauso para darlles a benvida. As gafas de cerca. Voutes preguntar a esta xentiña. Vostedes, estou en saúde, non si? Si. Ai, doeme o lombo, voume sentar neste corrullo mentras agardo polas miñas comadres. Miñas donas, meus señores, aquí estamos os tres cegos. Vimos contar unha historia. Ai, mamasiña, que medo. De meigallos e fantasmas, de vampiros e morcegos. Ruxo, ruxena de curras, ai mamaciña, que medo. Remirado e relambido, neste repilante castelo vive o xigante Xubenco. Ai mamaciña, que medo. Ten Xubenco grandes dentes e grandes ollos funestos. Ten voz de trono arrepiante, ai mamaciña, que medo. Cando chega anoitecer, sae o Xubenco famento. Tapa o primeiro que atopa, ai mamaciña, que medo. Logo de topar a xente, co bandullo xa cheo, deítase con ollo aberto, ai mamaciña, que medo. Asexando todo o día ese xigante noxento, quere engulirnos a todos, ai mamaciña, que medo. Que na torre co xigante pode facer testamento, nos puximos por si acaso, ai mamaciña, que medo. Va, ayúdame las paparuchas, pero ¿quién va a creer semejante historia? ¿Cómo? ¿Crees que no se puede entender semejante forma? Sí. ¿Pero qué clase de gente vive en este lugar? Eso no va a asustar ni los niños de su vela. ¿Sabes cuántos son esta vaina? Sí, señor. Perdoe, señora, pero non nos permitir que unha forasteira veña facer a chuparnos a conta. Sí, porque usted é forasteira, ven se ven que se fose de aquí non andaría tan arrinchada rinchaste entre lecheiras. Quería ir coa tan afiada. Sí, señora, pois aquí presentes habitantes todos deste lugar, ben sabemos que o xigante Xubenco non é un conto. Ai, non diga o seu nome, que me dá un desmaio. Ai, sí, sí. Eu he dicir Xubenco era un convexón. Ai, sí, sí. Parade, que se tire Xubenco, espero non dou parada. Ai, sí, sí, ai, sí. Sí, o ver o castelo dixeron, oh, wonderful! E ala foron. Como estuviste ese xigante papounos a todos? Mira que pasa las vacacións a un barullo dun xigante... Un momento, queres dicir para o xigante de verdad? Sí. Pero teredes que facer algo para resolver o asunto. Teredes que vos de pena, non? Non. A este papouno tamén. E o xigante? E o carne de tráfico? E o presidente da alma? Papounos a todos. A todas as autoridades, carallo, este tal Xubenco se te ten poder. E agora, que pasa? Tes que tomar esa media pura? Non, pura como non hai tempo. Esa campea que puxemos na porta do xigante. Serviron de aviso cando sai do castelo. E máis vale correr, porque lle aseguro, señora, que o
xigante lle ten un menú como outro. Na merenda de onte pillamos 4 porcos que tiña. E bebemos 20 bocóis de viño que gastaba na taberna. E bo que estábamos agachados, que se non nos servidor non quedaría nin noso de dos barría. E que hemos de separados? Correde! Eu non dou moito creto a esta historia, pero non vou gastar aquí a que veña un xigante, así que a de baseiriña, ímonos voando. Oh, ahora que vengo xigante non arranca. Que fas aí, desgraciada? Non tes medo do enorme xigante xubenco? Vaite, fuxe. Mamaciña, o xubenco non sei, pero ti sí que es grande. Eu son sempre morcego do castelo. Se ti es así, non quero nin pensar como será o xigante. O xigante é descomunal, veise darte só coa súa sombra. E ti veches sorte ti así, porque como será o gran xigante xubenco, ata para ser doente. E non pensei xa la cama. Mas non me sei para ir buscar un doctor. Ai, meu pobre, e cal é o mal que padece? Non che vou dicir, os informes de saúde son confidenciais. E xa te vende tanta parola. Veña, que eu xa te localizo un médico. Médico, un médico, hai algún médico na sala? Como vai haber un médico se o papou xigante en 3 días? E de sobremesa papou tamén o hospital. Vaya, e agora que vai facer vostede? Non sei, vou aviar. O caso como enseña o gran xigante xubenco atopase moi maligno. Perdoe, non é por molestar, pero que as pistas que leva non ser unha coisa. Sí, señor, e vostede é moi agudo, son bella e desmemoriada, e non me lembro das receitas. E hoxe vamos facer unha noite de bruxas, e casualmente por aí veñen as miñas comadres. Querida, a miña comadre, mucho que lle de Colombia. Hola, boa. Esta é a pequena chincheta, a miña fillada. Mamesca, pero sabes que tira esa súa primeira noite de bruxas. Sí, buenísimo. E por que levais a cinta? Oh, xa sabes, as de agora, ademais, esta verán na universidade de Santiago. Chincha, non me veñas a mí con esas parvadas. Las bruxas agora non nos estamos por aí. A couba, madriña, con vos e todo, tendrás de la cama que introducir. Claro, e de mañá traballo en el sector industrial. ¿Qué queres que te diga, contorna? A mí, ya con el ¿qué quieres que te diga de Dios? Que a la mujer como una E menos se vostede se ficamos aquí paradas. A la briga, hai un xigante, e se deixamos, o povo enteiro. Así que actúa no serviño. Como usted decía, ya no somos nada, gente que nos oiga, no pasa hoy. E a túa vasoiriña, onde vai a túa vasoiriña de boa? Ai, madriña, ainda non teño idade para aprender de conducir. Perdoe, pero vostede veña a falar de vasoiras. E aquí o que hai é unha emerxencia médica. Así que agora, niño, suben comigo a ese castelo e prepara un bebeizo máxico. A la briga. Nin de broma. Que me vai dicir a min que non nos vai engulir mentres cheguemos? Es que quieres que se diga su historia. A mí, toda la curiosidad de los gigantes de verdad. Se calla, é un príncipe meigano, se lle dá un pico de amor, volva a ser tamaño na cidade. Ai, nena, que parvadas se chocorre. Deixa, son fusión de idade do pavo, veña, súa las tres antes da mesa.
Destinas ao perigo? Chegan as tres bruxas todas. Ai, mamacina, que medo! Que gol! É un dente mesmo. Que despois é máis emocionante da miña vida. Por cego, onde é que está ese príncipe amiga da gigante? Non é un príncipe, é o meu señor, un gigante xubrito. E a vista de cocina, que non lle gusta moito coñecer que historia. Ah, que son un filho. Sería de pior. Ah, sí, que non, se me queda historia, non é mosquito. Ai, picame tamén. Temo de mosquito. Se gana un mosquito, pode ser un príncipe negado, e se lle dá un pico de amor casco. Ai, chiquitilla, vos a dicir unha primeira estación, unha noite. Os príncipes de Milán, pero ti sí que eres
ojos vistos conectados sin la unión. Primero plano en tipo chueco, el primer problema. Tipo gigante con un complemento agudo causa descenso de volumen de sangre de origen parasitario. Tienen para nada de nada. Está claro, ocurre en un filtro gigante y en el celular. El filtro de listo que voy a escuchar, que soy. Batería agotada. Vaya, justo ahora que no se batería. Ja, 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 así que hay alguien de este castelo que anda con ya la paliza contra miña. Duda contigo, bicho criolloso. Son a fantasma da Sabarrota, e aquí no fillo conse na bota. Deixa en paz esta gente, que me están a botar a mamá. É que me aburro, xa non temos visitas e teño que asustar. No, no, as fantasmas son poquito oscuros que non se inventan. Vou marchar ao estranxeiro, así non me contar. Costa niño, que cando escribes un príncipe brigado. A ver si eso hace menos barullo, porque así no hay que pegue hoyo. ¡Socorro! ¡Un vampiro en su sangre! ¡Ceridonia! ¡Dame una fecha, Ceridonia, meu amor! E a vostede que lle dou permiso para instalarse aquí o castelo é meu? Perdoe, pero pensé que isto non foi un lugar. Nada, fora. Isto xa parece unha feita. Adeus, Ceridonia, amargarei por ti, llevarei no meu corazón. Isto é como unha mecánica, ata me lembro da maneira de facer o pedido de agrandarse. Así hemos de volver de novos cachados. Bota un chip de xabón na bolsa que vou a parte final. Unha culebra a cara. Un mapa de mano. E unha canta na garganta. E xa está. Ciclán. Guau, eu vou ter que beber esa porcallada. Sí, ¡Hurra! ¿Por qué outra vez? Eu vou ser un chico terrible gigante de novo. Vas a seguir probando a xente por aí, e logo non aprendiste nada de eso. Que tiñas que aprender? Eu vos aprendí con gigantes, porque como aquí non me enteran de lo que yo non te mamá. Como que de corazón e de corpo? Ben mirado, le manda razón. Eu vivía aquí só como un mancebo, hasta que el día acababa tamén. E agora teño castelo cheo de xente